costura reparadora, unión de dos partes, transmisión de costumbres, forma de expresión. Hilo sin agujas, bordados sin hilos, sueños que te llevan lejos de todo al centro de ti mismo. Bueno, Isto é un bolso emblemático porque realmente este bolso é feito dunha huevera que atopei na basura. Tuve que fregar todo o que quise. É máis que un bolso, isto chama sonido e simboliza un pouco a miña infancia. Os ovos onde a avoa fuxía os calcetís, esta calidez que ten alá, os colores, simbolizan a miña infancia. Isto en todas as exposicións está aí, porque son eu. todo é reciclado, non, Cachito? Todo é reciclado. Son teas que durmen nos armarios durante anos e leva un momento que dis, isto hai que sacalo fora. Entón son trozos de teas, o pelo non é de verdade. De animal, sí, non. sí, vale. Entón, pois, con trozos de tela que me regala a xente, que teño, que dixen isto hai que sacalo fora, xa. Que curioso. Entón, as aplicacións que teñen, Sí. pois atopeinas nun mercadillo, era un trozo de unha cretona que levaba dibuxos como de cómic. Parece moi bonito. Tal cual. Entón, recortei e dibuxei. Este é un grupo de fotografías que intentei aplicar aos bolsos, porque en realidade hai que pasala a unha tea blanca de algodón e despois integrala. Como non tiña fotografías, bueno, non me diron as fotografías que quería, pois puxen as de familia. Estas son a miña hermana e eu, Que churris. nos anos 58, a miña tía Luz, Que guapa. nos años 30, este é o meu avó con Alcalá Zamora cando viu a Ourense, porque no ano 31, porque é un periódico de Madrid. Teu avó que era? Era alcalde nese momento da Ai, sí? República. Como se chamaba o teu avó, alcalde? Antonio Alvaredo Paz. Moi Ele aquí non tiña grupo parlamentario, senón que era de Alcalá Zamora. Por tanto, Alcalá Zamora, cando saiu alcalde, pois viu a Ourense. Aquí vese o Axuntamento, Sí, vese o Concello, vese a calle do Paseo, Paseo abarrotada, non? cos coches todos descubertos. Bueno, isto é un recordo que ademais non ten ninguén, porque isto, as fotografías fixo a Villar o Bello. O Bello. Entón, cando foi o golpe de Estado, este home quemou todos os archivos, porque iban a buscalo. Claro, era un perigo. Entón, cando supo Belén que tiña esta foto, Belén Villar, pediu-ma e Miguel, e dinlla, porque isto guardou o meu avó, pois así que non se enterou ninguén, porque é a única que hai. Fíxate, fotografía única e exclusivísima. E despois, isto está feito con mantas que me diron as avós. Son mantas de lã, algúns son os trociños moi pequenos, outros son mantas que atopei por aí no mercadillo, despois de lavadas, relavadas. Bueno, danme máis traballo o recuperadas a veces que outra cousa. Claro. Aquí está. Estos son teas, trociños pequenos de teas. Que andaban pos armarios e que cucadas, sacalo fora. Este é outro trociño de peliño. Isto é un trociño dun jersei que me dio a miña amiga Mila. É todo así. Wow. Esta é unha tea? Esta é unha tela do antigo Alfredo Romero. Fíxate. É unha tela de lã que ora xa non se atopan. Totalmente. E tamén puxenlle unha... Bueno,
uns trociños de tea que encontrei un mercadillo que bueno, é moi inglesa, da caza do zorro, que non é que me cante, pero bueno, Sí. é moi... Entón, hai todo aí. Como Moi me ben. sobraba un poquinho de tea, fixe unha falda. Pero a falda quedou tan sosa porque non me chegaba, que o que fixen foi algo para darlle un poquinho de gracia. Entón, a falda non ten nin basta porque non chegou. Entón, o que me Fixeches o xesto, es un artista. que ten así a graza, que se non queres levar bolso, levas aí o móvil, as chaves e xesto. Bueno, pues volvemos vestir a esa muller. Bueno, qué salada, por favor, qué auténtica, Cachito. Estas maravillosas que me regalaron unha mercería. ¿Esto? Estos son faldas. Faldas. Si lle das a volta, esta era a parte de adiante da falda, Guau. esta é a parte de atrás, metinlle, apliquei isto, e isto é un remate dunha manta. Bueno. Esta é... Reciclaxe en estado puro, de verdade. Esta é outra, esta é unha falda antiquísima. Deixeille a etiqueta, a cremalleira, para que se vexa Pedazo que é unha falda. artista, Que é unha falda, que non é Qué outra artista, cosa. Cachito. Esta outra son dúas faldas. Segundo color que vayas ese día, podes Qué bo. Levan un bolsilliño, por si queres levar a mano o Saladísimo. teléfono ou algo, que si non se esconde. Esta que era unha falda, que o flequiño era o remate, Sí. puxen ao revés, e leva tamén como un pequeno... Mira, ves? Sí. Non sei se se ve. Unos brillillos ahí, sí. Bueno, Así que súper lle das coqueto. un poquinho de- Qué maravilla, qué creatividade, por favor. Entón, pues, isto é un Esta pouco- tamén é moi bonita. Esta é un cacho de tea, isto non... O que si son, non Superbonito. pesan nada. Ai, sí, que lixeiros. Son confortables. Porque dá a sensación de que pesa moito máis, é verdade. Son confortables, non pesan nada. Qué bonito, Verdade ese non. que me encanta, qué Son bonito, originales porque non fago ningún igual que outro. Sí, efectivamente. Ningún é igual. Si me piden o millón que repita algún, xa lle digo que non, que podo facer algo diferente. Si lle gusta, estupendo, si non, pues non pasa nada. Parte deles son regalos para a miña familia en Navidade. Este, que para a miña irmá, leva ademais a chave que tiña na casa do noso armario cando éramos pequenas. Foi un armario que xa desapareceu, colgueille aí para que... Un auténtico agasallo do máis emocional. E despois, bueno, por dentro levan bolsillos, están moi ben forrados, bueno, que están feitos con moito mimo porque penso que é o que necesito eu, pois necesito un bolsillo para as chaves, pro teléfono, iso é o que fago, como se fose para mí. Pois convida a xente a que te veña a ver ou que se poña en contacto contigo. Como podemos contactar contigo? Bueno, estou no liceo hasta o miércoles, se non por Instagram, Como es? Cachito Ourense, xa está, pois Cachito Ourense. Cachito Ourense, vale? Amigos, pois xa ven que artistaza temos aí e que ben nos lo explicache. Juanita, gracias. Nada.